días a todos. Hoy os voy a explicar o meu traballo de Ciencias Naturales sobre os invertebrados. Aquí pus un pouco de información sobre os invertebrados e as características. Eu o que hice foi que puse aquí as esponxas, as medusas e os vermes e os expliqué os tres aquí abaixo. Aquí puse os moluscos e os equinodermos e aquí expliqué os equinodermos e os moluscos. E aquí puse os artrópodos, expliqué os insectos, a metamorfose, as partes, os arácnidos, os crustáceos e os mirápodos. Para poder conseguir colocar todo isto así, foi gracias a miña nai que me fotocopiou isto. O que máis me gusta é que non ten pegamento, sino que é como stickers, teñen un papel, se quita e se pega. Logo, eu puse aquí o meu nome, puse aquí as imágenes da metamorfose, aquí os polvos, todo. E esta ha sido a miña exposición.